se solta. El paisano que estaba ali no castelo cando chegamos xa non flipa. Un pouco si. Estamos aquí no monte de Fache Vilasanti, que acabamos de montar a antena repetidora que ven desde Melide, que queda aí atrás, e máis o polígono. Isto funciona por un sistema autónomo, por un muiño de por un aerogenerador, alimentado con as baterías que as carga cando necesita. Esta torre dará cobertura aos concellos de Melide, Palas, que está por aí, Monterroso, Antas, parte da Golada, e chegará hasta Lalín. Despois tamén esta zona dará parte de Arzúa e Santiso. Desde aquí podese ver bastante hasta o aeropuerto de Santiago e daremos cobertura pues, toda esta zona de aquí pouco a pouco. O sistema funciona cunhas baterías cargadas por un aerogenerador que só funciona cando estas necesitan a ter carga, senón está prácticamente parado. Pois na parte alta da torre, pois xusto por debaixo do aerogenerador, están o rocket ou os sectores. Entón, cada un vai orientado hacia un concello ou zona que amplía uns 90 grados e pilla xusto do plato que hai debaixo a antena, que é o troncal que ven directo desde Melide. O polígono industrial de Melide, que se ve ali ao lado do pueblo, pues, daría completamente de total cobertura en calquera das súas zonas. E igual calquer pueblo de aquí do arredor ou de calquer concello dos que dixen antes. Os concellos de Pala, Santas e Monterroso estarían prácticamente cobertos ao 100%. Intermax Technology, chegamos a ti